Ás 11 desta mañá os socialistas anunciaban que ian presentar no rexistro da Mancomunidade do Salnés unha solicitude instando ao presidente comarcal a convocar dunha vez un pleno ordinario. Unha hora despois, contra as 12 do mediodía, era o propio presidente o que remitía aos membros do organismo comarcal esa convocatoria co orde do día. Para os socialistas é unha manobra sospeitosa. Nos sorprende que unha vez que comunicamos á prensa que hoxe vamos a facer isto aquí a 1:30 da tarde, desde a presidencia da Mancomunidade se envíe tamén tanto á prensa como aos nosos que somos membros da Mancomunidade a convocatoria dun pleno para o vindeiro venres. Os socialistas din que este pleno chega tarde, como as outras dúas sesións ordinarias que se terían que ter celebrado cada 2 meses dende que David Castro é presidente e que nunca se chegaron a producir. Ironizan co argumento esgrimido na convocatoria da sesión do venres que ven, na que a presidencia alega que o retraso se debe á campaña das eleccións europeas. Non sei que pasou no anterior pleno que tocaba, que era en abril, non? Cando tocaba o anterior. Non sei se quedaba que era Semana Santa ou que acababa de ser a Semana Santa. Entenden que o PP decidiu atrasar este pleno para despois destes comicios por algúns dos puntos que se van tratar nel, como o nomeamento de Sabela Fole como vicepresidenta, sendo o líder da oposición en Cambados, ou a aprobación do soldo de José Manuel Aspérez, de Meaño Independente, que percibirá algo máis de 26.000 euros por unha dedicación parcial como delegado de turismo. Lles dará vergonza ao Partido Popular que os veciños e veciñas desta comarca sepan, pero que sepan xa pasadas as eleccións que hai este domingo, que o que facíamos hasta ahora gratis, en este caso había unha presidenta que levaba tamén a área de turismo e o facía gratis, pero tamén os anteriores presidentes agora vai a facer un tránsfuga cobrando. Seguramente que o Partido Popular prefiere que pasen as eleccións europeas para contarlle aos veciños desta comarca. Os socialistas din que o PP ten a Mancomunidade absolutamente secuestrada, sen que o novo presidente se someta ao control do pleno e se entender llaman os concellos gobernados pola esquerda, logo din de ter rachado consenso tras a moción de censura. Advirten que o organismo está hoxe un chisco máis preto da ruptura. Creemos, e desgraciadamente hai algún alcalde aquí que nunha conversación privada, creo que yo dixo o presidente, non creo que vai a ser satisfactorio para ti como persoa, ao mellor chegar a ser o alcalde que presidiu a Mancomunidade cando rachou ca Mancomunidade, non? E creo que con este proceder do presidente, creemos que vai por esa senda. Ademais, van propoñer unha modificación dos estatutos da Mancomunidade para establecer unha presidencia rotatoria dado o carácter voluntario do ente. Recoñecen agora que foi un erro non ter posto sobre a mesa esa reforma no tempo no que eles estiveron no poder.